Ben, bo día a todos e a todas. Alternativa Galega de Esquerda vai apoiar esta iniciativa porque, en efecto, sentímonos representados pola mesma, porque todos os grupos parlamentares da oposición ao longo desta legislatura realizamos diversas peticións en distintas ocasións a través de diferentes iniciativas para que se autorizase a visita de deputados e deputadas aos centros penitenciarios de Galicia, principalmente o macrocárcere de Teixeiro. En datas recentes, mesmo, unha deputada galega, a través de En Marea, pois tamén recibiu o rexeitamento. É dicir, tanto ten, parece ser, onde se presente esa iniciativa. Por iso, hai que facer unha presión política, institucional e unánime. A Asociación Esculca, Observatorio para a Defensa dos Dereitos e Liberdades, que forma parte da Coordinadora de Prevención e Defensa contra a Tortura, como decía a voceira do Mixto, dirixirse o 17 de marzo ao Comité Europeo para a Prevención da Tortura e das Penas ou Tratos Inhumanos ou Degradantes para que se inclúa Galicia no programa de visitas que dito comité realiza no Estado español. O escurantismo e a opacidade semellan ser a política de transparencia usada pola dereita, tanto no Estado como en Galicia. E, de feito, non só podemos falar de que se producen vulneración de dereitos humanos dentro dos cárceres, sino que tamén, a través das normativas regresivas, como a Lei Mordaza, a vulneración de dereitos humanos e de cidadanía se produce fora dos cárceres para precisamente perpetuálas dentro dos cárceres. A situación nos macrocárceres galegos, como Teixeiro, merece o máximo traballo político para verificar in situ as denuncias de malos tratos, de delictos, de tortura, de lesións, mesmo de mortes, que pesan sobre este cárcere e sobre, tamén, por exemplo, sobre a Lama. Compre verificar as denuncias realizadas por Esculca, denuncias que son apoiadas polo coñecemento directo e a documentación fidedigna que provén polas propias persoas privadas de liberdade e polo traballo que realizan, duro traballo, a pesar de todas as limitacións que se lle poñen. Os cárceres teñen que cumprir cunha función reparadora, cunha función rehabilitadora, reinsertadora na sociedade. Pero non pode ser que o que teñan as persoas sexa unha aceleración da degradación e da violentar a dignidade humana como se está procedendo hoxe en día. Un cárcere que está preparado para 1.008 prazas acolle a 1.800 persoas. Só por iso, por esa saturación, está claro que se está incumprindo multitude de aspectos que farían palidecer o que nos chamamos condición humana. Por exemplo, entre as varias denuncias que achega Esculca, figura condicións de vida no interior do centro penitenciario, pésimas condicións de habitabilidade, lógica se entendemos a sobresaturación e a desgana absoluta que teñen as institucións que gobernan para mellorar dita habitabilidade. O acceso a atención médica para doenzas crónicas é deficiente ou mesmo ás veces ineficaz, insuficiente ou inexistente, como aconteceu aquí co traballo que se tivo que realizar e xa se comentou con respecto á doenza do virus da hepatite C. Temos documentados casos de mortes, e non só se dificulta a entrega dos resultados das autopsias a familias, tal como fai curiosamente Marrocos coas autopsias para as persoas saharauis. Semella que aprendemos ou mantemos as mesmas políticas a ese respecto. Existen mesmo denuncias de funcionarios sobre as condicións sanitarias e o acceso ás mesmas. Existe unha deficiente alimentación. Xa se falou da situación do módulo 15 de illamento. Como xa comentou, 21 horas o día sen ningún tipo de actividade. 21 horas o día. Iso é unha tortura. Xa non é, non ten outro nome. Unha persoa pode tolear absolutamente. Pode tolear. E isto é inasumible, desde logo, en democracia. É dicir, estar no cárcere non significa estar absolutamente sometido a trato degradante e inhumano. Estar no cárcere significa reparar, reinsertarse, para poder volver á sociedade nas mellores condicións posibles e facer unha vida digna. Iso é o que debe ser o paso polo cárcere, e non atopar o peor da condición humana. A contaxe nocturna, xa se dixo, ata 3 veces por noite, espertando, impedindo o sono.
En fin, son permanentes, permanentes, mesmo aparecen, é algo anecdótico ou non, a forma de proceder, aparecen datos confidenciais de persoas reclusas nos medios de comunicación de Galicia. Por exemplo, na Voz de Galicia, nunha reportaxe aparecían datos que só se poden coñecer a través do que acheguen persoal funcionario. Iso é inasumible, vulnérase a súa intimidade. En fin, por a nosa banda imos apoiar esta iniciativa porque agardemos daría volta, poder visitar in situ, poder frear o que este acontecendo e poder verificar, cando menos, xa que o Partido Popular nos dirá o mellor que é mentira que suceda iso, poder verificar, en efecto, que Esculca e as asociacións que velan polos dereitos das persoas reclusas se equivocan. Por lo menos, déixenos verificar iso. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Roms.